sobre as actuacións levadas a cabo pola Xunta de Galicia para o cumprimento do acordo parlamentario referido á implementación un plan de fomento da horticultura, fruticultura e agricultura ecolóxica. Ten por tempo de 8 minutos, señor Antón Sánchez. Gracias. Ben, levamos moitos meses debatindo sobre o sector lácteo, que é un sector que ten un peso enorme na producción agraria deste país, eteno porque o país ten unhas condicións moi boas para a súa producción, pero tamén o ten o peso relativo porque hai un subdesenvolvemento de outros sectores que fan que a dependencia sobre a producción láctea sexa maior. Eses sectores que nos creemos subdesenvolvidos, que poderían, sobre todo nestes anos da chamada crise económica, ser nichos de creación de emprego e de riqueza, e para os que Galicia ten un potencial moi grande, e para iso non hai outra que ter políticas públicas de fomento desto. Nese sentido, temos impulsado varias iniciativas ao respecto, dende ese convencemento de que se estaba desaproveitando ese potencial, e no mes de setembro, quero lembrar, aprobouse nesta comisión un acordo donde o Parlamento de Galego insta a Xunta de Galicia a poñer en marcha un plan de fomento da horticultura e fruticultura, así como da agricultura ecolóxica, coas seguintes características: falábase de acceso á terra mediante xestión descentralizada do Banco de Terras e dotación de persoal das oficinas agrarias comarcais para dinamizar a movilización de terras improductivas, investigación e asesoramento públicos, tamén a contratación de persoal para as oficinas agrarias comarcais, potenciación dos circuitos curtos, de creación de marcas de garantía galegas, asesoramento de profesionais da comercialización e tamén da compra pública en colexos, hospitais, centros da terceira idade, introducindo criterios de proximidade, prioridade de produtos galegos e ecolóxicos no abastecemento deste tipo de centros públicos para contribuir a consolidar proxectos locais. Ben, queremos saber se os acordos que aquí se tomen, e máis por unanimidade, serven de algo. Xa tiñamos aprobado un plan para a incorporación de xente moza tan necesario a principios de legislatura e pouco se levou a cabo ou nada, e queremos saber que iniciativas se tomaron a este respecto. A verdade é que polo que nos temos coñecemento, non desto, pero da legislatura e destas dúas últimas legislaturas, a verdade é que houve unha total desatención a potenciar estes sectores, que ademais deles innecesariamente están vivindo unha crise de estancamento, incluso de crecemento neste país, incomprensiblemente. Ten todas as condicións para creación de emprego, para incorporación de xente moza neste país. Temos entrada de produtos hortícolas e frutícolas que se poden producir neste país ao mesmo nivel de competitividade de Navarra, a Rioja, etc. Están entrando todos os días neste país. Non sabemos por qué, ademais, tendo a vantaxe competitiva de que os produtos galegos teñen unha zona de calidade, de sabor, temos terras abandonadas, temos xente que está buscando saídas laborais, temos a Universidade de Lugo sin saídas profesionais para a xente. Eu creo que o único que faltou foi vontade política de desenvolver isto, non? Iso como unha mostra da desatención é que aquí se lle preguntou en dúas ocasións ao señor Rodríguez Couto por esa marca de horta galega cuyo borrador de regulamento xa quedou feito no ano 2009 e que está aínda sin sacar adiante. 2009 estaba feito un borrador de regulamento, que é o que pasa? É unha mostra pois, bastante de desleixo ao respecto. Gostaríame saber se polo menos se iniciou algunha xestión ao respecto. Respostará por parte do Goberno a directora xeral de Cantería, Agricultura e Industrias Agroalimentarias, que tenga a palabra. Sí, moitas gracias, señor Sánchez.
É verdade que revisando pues, esa proposición no de lei que se aprobou aquí nesta comisión no pasado mes de setembro, é verdade que falamos de implementar un plan, ¿no?, de fomento de horticultura e fruticultura e agricultura ecolóxica. Neste caso, cando estamos falando de implementar, estamos a falar de aplicar unha serie de medidas e de poner en funcionamento unha serie de actuacións. En ese caso, si eu llevo trasladar pues, unha serie de actuacións que estamos a facer e que durante este tempo se estivo facendo dentro da propia Consellería, e creo ir dándolle resposta pues, a esos puntos desa proposición no de lei en las medidas desas actuacións que fixeron. Nunha delas nos está falando de dotación de persoal das oficinas agrarias comarcais. Neste caso, teño que decirles que ao pouco tempo de levar unha dirección xeral tive a oportunidade pues, de manter reunións a nivel provincial con responsables das oficinas agrarias comarcais, donde sí é verdade que detectamos en algunhas pues, unha déficit, ¿no?, de persoal. É verdade que por esa razón pues, estamos xa reclamando, en algunhas xa se foron cubrindo esas plazas, pero podo decirle que dentro do mes de febrero xa solicitamos neste caso 18 plazas de técnicos agrarios. Estamos falando de enxeñeiros técnicos agrícolas, de enxeñeiros agrónomos para unha serie de oficinas que, bueno, podería relatarle de onde en concreto, pero, bueno, por alixerar o tema, decirle que o 6 de marzo solicitamos 6 plazas tamén de veterinarios para oficinas pues, como en Villalba, en Trives, en Maceda, en Xinzo, en Acañiza, en Lalín, e que pasado 8 de marzo pues, solicitamos tamén plazas a nivel administrativo, porque tamén non só nos facía falta, ¿no?, persoal técnico, senón tamén administrativo, co cual en cuestión de persoal estamos, bueno, fixemos esa radiografía das necesidades e vamos a darlle esa solución. Por outro lado falaban tamén na proposición no de lei da investigación, asesoramentos públicos en diferentes proxectos. En este caso eu teño que facer referencia que no novo PDR de Galicia de 2014-2020 estamos incluindo unha serie de medidas, en concreto a medida 10 ou medida 2, que consiste pues, sobre todo en fomentar a inclusión de recursos genéticos agrícolas autóctonos en sistemas de producción de calidad y compatibles. Por lo tanto, nos ese traballo o temos, temos además detectado donde temos que facer, temos a intensidade desas axudas que serán dun 100% subvencionables, e podo decirle que xa temos además unha dotación orzamentaria para entre 2014 e 2020 de 1.400.000 euros. Por outra banda, nos falan tamén a proposición no de lei de conservación de comercialización a través da potenciación de circuitos curtos, e é verdade que para nós é fundamental. É verdade que é fundamental, e por eso tamén, e teño que volver a reiterar o PDR, porque o PDR va a ser o plan de acción que nos vai a marcar todas estas iniciativas en diferentes ámbitos competentes esta Consellería, pero donde aí tamén tenemos tomada decisión de facer medidas dirixidas a la potenciación de esos circuitos curtos de comercialización.